Agora toca falar xa con esa vaga de calor que temos en riba de como coidar os pés, porque quen de vostedes non ten unha ampola dende que abandonamos as botas de inverno e collemos as sandalias. A ver que nos conta Héctor. Vostede agora no verán, que tipo de calzado utiliza? Cerrado. En verano sandalia ou zapatillas, se andas un poquito tamén. Zapatillas, non? Para andar máis cómoda, sandalias abertas, chanclas para ir á playa. Calzado cerrado, calcetín bo, que transpire e tirar millas. Sandalias para min son estupendas. Sandalias cos dedos fora, aireados. Que tipo de coidados faz nos pés? Cremas, baños, Se vou á praia, pois pisar a arena e pouco máis. Cremas hidratantes. exfoliacións e os pés fora cando se poda. Lavarlos frecuentemente cada día. Cuidados de cremas e de masajeo, así, masajeo un pouco. Tener unos zapatos buenos también, que es lo principal para los pies. Bueno, coidado dos pés no verán, que é un asunto que nos preocupa, porque dicía antes que non pillou unha ampola ou unha rozadura pois no mes de agosto, non? É que pasamos dun calzado totalmente pechado que tiña aí ben protexidiño nos nosos pés a un calzado totalmente aberto que non suxeita nada, entón claro, veñen as lesións, veñen os problemas, e especialmente as persoas con diabetes teñen que cuidar moi ben os pés. Que me dis? Porque claro, a ver, cales son as consecuencias, Héctor, de non empregar o calzado adecuado en verán? Pois mira, o primeiro que temos é a tendinite. Por qué? Porque pasamos dun calzado que é totalmente pechado, que suxeita moi ben o pé, que te suxeita moi ben todos os ligamentos, que calqueira torcedura vai a previr, a un calzado totalmente aberto, que non terma do pé absolutamente nada, que non ten nin forma, que é totalmente plano, e acaba provocando pois tendinite, fascite plantar, que quen a tuvo sabe que é moi dolorosa, porque claro, precisamente porque é un calzado que é totalmente plano, non ten a forma que ten, Claro. sí que ten o outro. Logo, a bursite tamén, que é outro problema moi clásico, moi habitual, e por suposto as ampolas. Por que? Porque deixamos o pé moi aberto, moi desnudo. Ao final o pé estivo sempre metido no calcetín, metido na bota, e de repente pasa a estar totalmente exposto, novo calzado, rozaduras e ampolas. Pois, Héctor, a ver, haberá como todo, entendo, zapatos máis aceitados ca outros ou cos que podemos mercar máis boletos para ter unha destas afeccións. Entón, que che parece que vos parece que fagamos un ranking de calzado, non? Para irlle pondo nota e vexamos tamén cale o máis adecuado ou non. A ver se podemos ir vendo ese ranking, aí o temos, porque claro, aí aparecen pois moitos zapatos que están de moda. Cal dirías que é como o peor deste que estamos vendo? Este que teño na man. A chancleta. Este que teño na man, a chancleta esta, sobre todo esta que non terma nada do pé, que ten simplemente estas tiras por aquí para suxeitar un pouquiño, pero que isto escápasenos do pé, imos caminando, cando camiñamos con elas moitas veces hai que dobrar os dedos, porque hai que facer como poñer os dedos en garra para que non escapen, e logo acabamos pisando fora, pisando de lado, e acaban provocando todo tipo de problemas. Si é certo que é recomendable, imos contar despois ao final para que é recomendable, así que estean ben atentos, porque só hai un uso aceptable deste tipo de chancleta. Logo despois temos outras que sí que son un pouquiño máis recomendables, que é esta outra que temos aquí, que sí que suxeita un pouquiño máis o pé e que ten ademais esta tira. Esta tira que a xente normalmente pone así, pero o ideal é levala así para que terme un pouquiño máis do pé, un calzado un pouquiño máis pechado. Para que nos aguante aí un pouco o aguanta fello, sobre todo esta parte de atrás. Sería un calzado, digamos, intermedio, entre o peor de todo e o mellor. E ese que tes aí, que se levan tamén esas chanclas aí con máis tiras? Claro, estas son boas tamén no sentido de que teñen todas estas tiras. Que fan todas estas tiras? Termar do pé. Evidentemente, van suxeitarnos ben o pé, evita que ese pé se desplace para fora e caiga. A parte mala, que vemos que son totalmente planas por debaixo, non teñen nada, non teñen puente, non teñen nada de dibuixo na parte de abaixo que si nos serviría para mellorar ese apoio do noso pé. O mellor, digamos, do calzado de verán... Claro, neste semáforo do calzado, en verde, que é o que temos, Héctor? Pois calzado de verán, pero que é pechado. Como vemos esas zapatillas de verán, que sí que é certo que transpiran, que son fresquiñas, pero que teñen unha serie de cordóns, que teñen un empeine, que teñen un reforzo na parte de atrás para que sí suxeiten ben o noso pé. O verde ou o vermello vai a depender sobre todo do agarre do pé e da suela. Temos que ver que na suela non sexa totalmente plana, senón que teña a ponte para que nos terme ben do pé.
A ver, deixáchesme un pouco preocupada co da chancleta. Claro, porque un no verán vou con elas todo o tempo. A ver, que consecuencias pode ter pro pé abusar das chanclas? Abusar desta chancla, pois o que decíamos antes, sobre todo, o problema, claro, pensa que non ten ningún debuxo por debaixo, non ten a pé, ou seja, realmente o pé apoia en plano, temos que poñer os dedos en garra para ter mar delas e que non escapen, e seguro que che pasou algunha vez que se move e acabas pisando fora, ou ben de lado ou ben na parte de atrás e acaba provocando moito dano. Este uso só é aceptable na piscina. Na piscina? É dicir, nos arredores do vaso da piscina ou no vestiario tamén, porque si é certo que se non empregamos chancletas nas piscinas, no vaso, arredor da piscina ou nos vestiarios, podemos acabar tendo todo isto que temos por aquí detrás, o pé de atleta, podemos acabar tendo fungos. Que é o pé de atleta? Pois o pé de atleta non é outra cousa que fungos que vamos collendo precisamente pois nos vestiarios, en zonas que teñen calor e humidade, vestiarios, duchas, piscinas. E como detectamos? Pois ímolo detectar cando xa chegou o problema, porque isto, o que temos no suelo, vamos a ver que vai haber esporas de fungos que non as vamos a ver, outra persoa que tiña pé de atleta deixou por ali eses fungos, e nós, simplemente con que teñamos unhas pequenas feridiñas casi imperceptibles, ou a pel blandiña, cando estamos moitas horas na auga e queda a pel así moi blandiña, suficiente para que penetren as esporas dos fungos e empecen a proliferar. Que imos notar? Proído, moitísimo proído, na planta do pé, entre as dedas tamén, é moi habitual entre as dedas, esa descamación, ese proído, ese embrellecemento, así que xa temos aí esa micosis. Cos fungos, a cor esa amarela, non? Da uña. Sí, sobre todo cando é no pé de atleta, cando é entre as dedas ou na planta do pé, vai ser esa descamación, ese embrellecemento, ese picor, cando é na uña, porque tamén pode afectarnos as uñas, empeza a poñerse amarela, pode ter risco de caer, empeza a doer, aí temos xa esa uña que se empeza a mover, que xa non era dura como era antes, así que aí... E logo xa temos as verrugas, que digamos o máis recoñecible, non? O papiloma, o temido papiloma, o virus do papiloma humano, que tamén está, aparte, outro primo do famoso virus do papiloma humano que nos afecta ginecolóxicamente, pois tamén o temos nas verrugas dos pés, que é outro primo de Burkmandel que anda polas piscinas e que podemos coller facilmente e acaba provocando eses papilomas dolorosos nas plantas do pé. De aí a importancia de levar chancletas na piscina para blindarnos de todas estas cousas. Exclusivamente na piscina, exclusivamente nas zonas de baño, nos vestiarios, pero non andar con elas pola rúa porque é totalmente plana e totalmente desaconsellable. Mercamos boletos por pé de atleta, verrugas e todo iso. Vale, entón, Héctor, que consellos así xerais nos darías para coidar dos pés no verán? Pois mira, o ideal sería facer unha transición da bota pechada, de levar ese calcetín, esa bota pechada, a esta chancleta ou a esta outra chancla de verán que é tan habitual, non? Por que? Para que o pé se vai adaptando. Vale. Porque de repente pasamos de telo ben pechadiño, ben protegido, a telo exposto a radiación solar, a telo exposto ao calor, a humidade, así que imos facer un calzado de transición sempre que sexa posible. Logo, imprescindible, boa hixiene. Ás veces, como están aí abaixo, olvidámonos deles, e bueno, xa co que vai caendo duchámonos e co que vai caendo... Se ve unha treboada xa. Claro, co que vai caendo xa lles chega, non? Entón, claro, temos que facer unha boa hixiene de pés. E, sobre todo, moi importante, especialmente en persoas con problemas de circulación ou con persoas con diabetes, revisar as lesións, é dicir, pero isto durante todo o ano, hai que revisar ben entre as dedas dos pés, nas plantas dos pés, porque calquera feridiña pequena, unha persoa con boa circulación, pois vai cicatrizar ben e xa está, pero unha persoa con mala circulación ou con diabetes, especialmente se é descontrolada, ollo moito ollo a xente maior con esas pequenas feridiñas que non acaban de curar, que levei unha semana que non me peche esa ferida, ollo, hai que revisala, que ás veces evolucionan mal e acaban mesmo en amputación de algunha deda ou de parte do pé. Así que moito cuidado con esas lesións dos pés, moita precaución. Se levamos unha semana con esa feridiña no pé que non acaba de curar, imos ao centro de saúde a revisala, non vai a ser que se nos estea complicando. Así que, eso. E logo, por suposto, calzado axeitado, especialmente persoas maiores que lles custa un pouquiño camiñar, non llevamos poñer isto, porque vai caer na primeira volta. E logo vexo estas locións aquí, que recomendas, Héctor? É moi importante esa hidratación do pé. Ás veces hai persoas que durante o verán sudanlle moitos pés. Entón, claro, como sudan moito, pois teñen máis humidade, máis propensión a máis feridas, máis problemas, máis ampolas. Que facemos? Pois hai como unha especie de desodorantes que podemos botar nos pés, que o que fan é tamén que sudemos menos, que suden menos eses pés. Entón, van a axudar a evitar, de xeito puntual, ese exceso de sudoración, e logo, por suposto, moito cuidado, porque ás veces recurrimos a cousas como temos por aí, como esa lima que a min dame un medo vela, porque leva unha coitela e o que fai a xente directamente cortar pois durezas, cortar calos, moito cuidado con eso, porque nos
podemos facer unha desfeita importante. Bueno, pois apuntamos todos estes consellos polo noso ben, porque agora con este calor xa non hai máis remedio que tirar de chancletas, de zapatillas, do que teñamos a man.